Bueno, pois damos entón comezo ao pleno ordinario do mes de abril, Corporación Municipal de Outes. Disculpade antes de nada que teño a voz un pouco tomada dunha catarreira moi común nestes tempos e non vou poder elevar a voz, non sei se pode causar problemas a viceportavoz do Partido Popular, pero desta volta teño unha excusa. Dito isto, o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión anterior, celebrada o 29 de febreiro. Se ten algo que comentar? Non? Bueno, entón procedemos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Segundo punto da orde do día, a dación de contas da aprobación do Plan Anual de Control Financiero, exercicio económico do 2023. Non hai máis que comentar, a dación de contas. O terceiro punto é expediente 185/2024, a aprobación do Orzamento Xeral de 2024. Bueno, pois, de forma moi breve, presentamos este proxecto de orzamentos e sometémolo a este pleno, un proxecto de orzamento do 2024 que de alguma maneira o que pretende é dar conta de que o Concello preste os seus servizos de forma razonable, equilibrada, do punto de vista económico e financiero. Por tanto, que poidamos desenvolver unha actividade con normalidade, a actividade propia do Concello, e para iso, evidentemente, necesitamos un orzamento actualizado como entendemos que vai a ser o que pretendemos aprobar, actualizado a realidade de 2024. Ben, o importe total, xa vostedes teñen a argumentación do orzamento, ascende a algo máis de 6.145.000 euros, un pouco máis, un 0,6 máis respecto aos orzamentos actualmente vicentes. O gasto, por analizar de alguma maneira as distintas partidas e as principais partidas, a principal rúbrica dentro deste orzamento é o gasto en persoal, como ven sendo tamén habitual, posto que representa ao redor do 45%, se non me equivoco, do total, con algo máis de 2.840.000 euros. Tuvo unha suba importante, a suba ben determinada por dous motivos. En primeiro lugar, pola actualización dos salarios dos traballadores, do persoal, en definitiva, do Concello, actualización conforme a normativa existente ou as previsións que existen de subida do IPC, e, en segundo lugar, tamén se produce un incremento porque, ao poñer en marcha servizos novos, en particular, poñemos, por exemplo, a escola infantil, incrementase tamén a plantilla, por tanto, gasto de persoal. En canto a gasto corrente, a segunda partida en importancia, perto de 2.100.000 euros. Destacar en este apartado que se incrementa de un xeito bastante relevante o gasto destinado a servizos sociais, en boa medida produto de que xa prevemos que polo menos parte do ano este en funcionamento o novo servicio de atención no fogar, que vai implicar unha elevación de custo deste servizo, pero tamén hai un incremento en outras áreas como deporte, cultura e educación, que superan algo máis dos 500.000 euros, e tamén no que sería o funcionamento dos servizos básicos do Concello, se produce un incremento para tratar de adaptarnos á realidade existente, non? Evidentemente, nos últimos tempos se produciu unha elevación no custo da vida, no custo dos servizos, na reparación, no combustible. É certo que prevemos este ano ter unha forma importante no gasto energético que se produce este ano, só estamos vendo, de feito, e, ainda así, tamén é certo que pusemos en marcha servizos que antes non estaban funcionando e que implican maior gasto corrente, como pode ser o propio funcionamento da EDAR. Seguimos apostando, tendo un compromiso firme con entidades culturais e deportivas, unha dotación relevante en canto a axudas a estas entidades. E, finalmente, no capítulo de investimento, temos orzamentado un total de 622.841.000 euros,
10% aproximadamente do total. Se ven, hai que sinalar que estas son as previsións iniciais. Os investimentos que se van a executar por parte do Concello ao longo deste 2024 van a ser moi superiores. Nos agardamos que superen o 1,5 millón de euros, posto que hai unha serie de créditos e unha serie de partidas, fundamentalmente do POS, pero non só do POS, tamén de outras administracións, o propio Fondo de Sagadell, etc., que están pendentes de incorporarse aos orzamentos, que se incorporarán no seu debido momento e que levarán de forma relevante a partir de investimento. E pouco máis vou a dicir nesta primeira intervención sobre o proxecto de orzamentos. Ten a palabra o Grupo Popular. Moitas gracias. Para empezar, dende o noso grupo, quixéramos agradecer o esforzo e a dedicación de todos os traballadores do Concello que estiveron implicados na formación deste documento. A nós, parécenos que o orzamento anual do Concello é o documento máis importante en canto a xestión municipal se refire, porque, como dixemos en innumerables ocasións, é o que, de levar unha xestión económica controlada e ordenada, debe servir de base a todos os demais aspectos da vida municipal. Un dos principios que rige neste documento é o da coincidencia coa anualidade en curso, para poder traballar en tempo real, dando resposta ás necesidades do momento. A vostedes, ese principio non lles debe parecer boa idea, porque no pasado mandato non foron capaces de presentar o orzamento municipal en tempo e forma para poder comenzar cada ano con un orzamento correspondente ao mesmo. Dos 4 orzamentos que lle tocaba confeccionar, solamente fixeron 2. En este presente mandato seguen na mesma liña, e iso, a pesar de que as condicións políticas e técnicas, esas que decía o señor alcalde que non se daban no pasado para confeccionar o orzamento, agora cambiaron. Conta vostede coa compañía, coa axuda dos seus socios de goberno, que, según o manifestado na toma de posesión, viñan a mellorar o goberno. Literalmente, queremos continuar co bo e mellorar o resto das accións de goberno e incluso aumentalas. Non podemos caer exclusivamente na xestión do día a día. Un goberno ten que mirar máis alá, pese ás dificultades para atender as demandas dos vecinos. Decía o señor Núñez no pleno de toma de posesión, e ali lle quedou dito. Unha vez máis, demostrando que é moito máis doado decir que facer. Dende o mes de abril do ano 2022, este Concello está xestionando a súa xestión económica cun orzamento prorrogado en 2 ocasións, aprobado gracias a unha cuestión de confianza presentada polo goberno naquele momento, confianza que non lle concedemos nin o noso grupo, nin tampouco os outros 2 que hoxe ten como socios. Non fai falta dicirlle que hoxe en día nós seguimos sen ter confianza en vostede, os outros grupos parece que sí, eles saberán por qué. E meténdonos xa no documento en sí, quixéramos facer varios comentarios ao respecto. Primeiro, este é un orzamento que nace disminuído en fondos. No que vai de ano, trouxeron a este pleno para a súa aprobación 4 recoñecementos extrajudiciales de crédito por valor de 672.440 euros, sendo o pago destes cargos a cargo das correspondentes partidas do orzamento deste ano. A toda agora, deses 672.440 euros, é certo que 226.914 son facturas do ano 23 que se registraron no Concello no ano 24. Moitas delas con data de emisión de principios mediados de ano que, curiosamente, os seus titulares non se registraron hasta o ano seguinte. Non sabemos cantas facturas máis hai deste tipo, deben ser recollidas en posteriores recoñecementos extrajudiciales de crédito. O que si sabemos, polos REC xa executados e polo informe de intervención de control previo á aprobación do orzamento, é que
ata o de agora, 480.134 euros deses cartos son facturas que vostedes foron acumulando e non pagaron na anualidade que lle correspondía, incluso algunha do ano 2020, e que aínda faltan por saldar 222.201,54 euros máis dos que xa falábamos, sendo o resultado do seu proceder que agora as partidas relativas a esas facturas vense minoradas nesa cantidade e a disponibilidade de cartos para gastar en necesidades deste ano disminúe no mesmo xeito, polo que esas partidas previsiblemente esgotaránse antes, se non están xa, algunhas delas. A vostede isto, ao mellor, parecelles pouco, pero contando únicamente o que vostedes deixaron sen pagar de facturas que xa estaban no Concello no ano 23, según o informe de intervención ascende a 702.335 euros, esa cantidad representa ni máis ni menos que un 11,42% do valor total do orzamento. É dicir, que este xa nace a principios de ano o 11,42% gastado. Pódese ver que non pagar en tempo e forma, ademais do perxuício e trastorno que lle causa aos proveedores que non cobran, tamén ten estas outras consecuencias. No pleno de marzo do ano 22, cando vostedes presentaron o orzamento para este ano, o noso grupo fixolle notar a necesidade de saldar un importe de máis de 45.000 euros das tasas da Diputación en concepto de recaudación do IBI do ano 19, xa que non consignaba ningún crédito para atender ese gasto. Agora encontramos por sorpresa de que este ano tampouco o fixeron, cuestión da que se advirte nos informes de intervención. Nós, ainda que sabemos que este importe non está pendiente de pago porque a mesma Diputación o detrae porque debe ingresar ao Concello polo cobro do IBI, sí que se ten que imputar o orzamento para que reflexe un correcto estado de gastos e ingresos, xa que de outra maneira o que están a facer é minorar artificialmente o estado de gastos. Segundo, no tocante ao capítulo 6 de investimentos, máis do mesmo. Dos 351.856 euros que vostedes consignan como investimentos financiados por recursos propios, 120.890 euros correspóndense con gastos xa executados en anos anteriores e pagados a cargo deste orzamento. Porque os únicos fondos propios que dedican a investimentos a executar este ano son 230.966 euros. Partindo da base de que xa no orzamento co que veñen xestionando desde abril do ano 2022 ata agora o destinado a investimentos con fondos propios era moi exiguo, agora encontramos con que no último orzamento, en canto a investimentos, consignaban 57.496 euros para actuacións de reposición na rede de abastecemento e saneamento. Neste orzamento baixaron a 25.000 euros, o que representa unha baixada do 56%. O mantemento de espacios de lecer e paseos redúcenno en nada menos que un 69%. De 39.000 pasa a 12.000. Os investimentos en edificios educativos nun 82%. De 35.000 pasa a 6.000. En edificios culturales o investimento baixa un 55%. De 45 a 20. E para o acondicionamento de camiños veciñais no anterior orzamento adicaban 100.000 euros. E debe de ser que lles parece que agora están moito mellor, esa non fai falla de invertir neles, porque baixaron un 45%. Iso para atender a máis de 700 km de camiños e estradas de titularidade municipal. Botamos en falta investimentos con nome concreto financiado con fondos propios, así como partidas que faltannos ver actuacións que teñen que ver coa vivenda, coa posta en valor dos nosos montes. En fin, semella un orzamento sin concreción. Terceiro, en canto ao recollido nas bases do orzamento, chámanos a atención o cambio que fixeron na tramitación dos contratos menores, elevando a cuantía de 3.000 euros establecida ata o de agora ata os 6.000 euros para aqueles contratos para os que non se precisa unha resolución da alcaldía previa á súa aprobación, senón que a alcaldía autoriza o gasto sen resolución. A nós parecenos que con esa tramitación
non dictando un decreto previo a este tipo de contratos, disminúe considerablemente a transparencia na contratación, xa que ata o de agora, sabíamos polo decreto do alcalde, dos contratos menores de cuantía maior de 3.000 euros que se aprobaran. E con este cambio que introducen as bases, únicamente saberemos daqueles con cuantía superior a 6.000 euros, ata que non este xa a obra feita e todo tramitado. O que sí nos parece ben, do que se recolle na base 38 do orzamento, é que inclúan como preceptor nas subvencións nominativas a agrupación de voluntarios de protección civil de Outes. Pois non cabe dúbida de que durante todo o ano son as persoas pertenecentes a este grupo realizan altruistamente tareas de utilidade pública e de fin social. Aproveitamos para manifestar dende aquí o noso recoñecemento aos voluntarios de protección civil de Outes. Cuarto, xa no apartado de gastos de persoal queremos destacar que por fin, con este documento, podemos coñecer unha parte da consulta feita por este grupo sobre a comparativa de custe total con seguridade social a cargo do Concello incluída entre este goberno e os de anteriores mandatos. O día 6 de agosto do ano pasado registramos unha petición de información sobre este asunto ao actual goberno, ese que se ten a si mesmo por moi transparente, e o que fai é que tanto a isto como a outras cousas non nos contestaron nunca. Non facilitar a información demandada pola oposición é o que entende por transparencia este goberno. Agora, como decía antes, coñecemos unha parte da información demandada polo noso grupo. Esta parte é que despois da prevista suba do 2% nos salarios, as retribucións dos membros da corporación con dedicación exclusiva ou parcial, incluindo a seguridade social a cargo do Concello, alcanzan para o ano 2024 a cifra de 182.091,60 euros. Aproveito a ocasión tamén para decirle que estamos á espera de recibir esta información que pedimos en agosto e máis outras informacións máis solicitadas polo noso grupo o goberno municipal e que nunca nos fixeron chegar. Quinto, queremos falar tamén do estado de ingresos que vostedes consignan, utilizando previsións sempre basadas en dereitos máximos. En algúns casos, moi por encima dos dereitos recoñecidos no ano 2023. Por exemplo, por imposto de construccións no ano pasado, recoñeceronse dereitos por valor de pouco máis de 23.000 euros, cando estaban previstos 90.000 euros. E na mesma casilla, neste orzamento, volven a consignar 90.000 euros sin ter en conta a realidade da recaudación. O mesmo pasa coa taxa de abastecimento de agua, que semella inflarse en 63.000 euros con respecto ao recaudado no ano anterior. Tamén suben 34.541 euros as previsións do que se ingresaría polos precios públicos dos servizos deportivos e das actividades culturais. Pero o certo é que de momento non fixeron un cambio pertinente nas ordenanzas correspondentes para cobrar máis por eses servizos. É que isto require dun proceso de exposición que leva o seu tempo, estando a un mes de mitad do ano, prácticamente, a efectividade desta suba en canto aos ingresos parecenos que non afectaría máis que a unha parte do ano. No que se refire á participación nos tributos xerais do Estado, a recomendación de intervención é que mentres que non se aprobe unha norma de rango equivalente aos orzamentos xerais do Estado, porque xa parece que non van a ser confeccionados polo Goberno Central, en esa norma, decía, se acorde a determinación do importe da participación nestes tributos polo ano vixente, o que se debería de facer era proceder a unha retención de crédito para non disponibilidade. Non sabemos se pensan seguir esa recomendación ou non. Señor alcalde, gustaríanos recordarlle o que advirte intervención nos seus informes sobre que é necesario que o equilibrio orzamentario vaya máis alá da pura formalidade e se instale na realidade, porque do contrario, inflando os datos reais da recaudación, iríamos camiño de datos negativos na liquidación. E se a esa circunstancia lle añadimos a pouca contención no gasto
o abuso da externalización de servizos e traballos que poderían asumirse con recursos propios de maneira máis económica, pois aínda peor. Esta deriva negativa que leva a economía municipal, todos imaginamos onde pode acabar, na suba de impostos aos veciños ou no endeudamento con entidades financieras, ou quizás nas dúas cousas a vez. Sexto, quixéramos recordarlle con respecto á execución deste orzamento que a Comisión Europea informou que no ano 2024 produciríase, de feito está xa producida, a reactivación das regras fiscais. E iso significa que xa non haberá carta branca para o gasto, como sucedeu dentro do ano 2020, cando estas se suspenderon. E isto impactará, sobre todo, no gasto que pretendan financiar con remanente líquido de tesourería para gastos xerais, se é que a estas alturas queda algo do mesmo. Con relación ao antedito, no informe de intervención sobre a estabilidade orzamentaria e sustentabilidade, advírtese de que se debe levar un seguimento continuo do cumprimento das reglas, facendo fincapé na incorporación de remanentes de crédito a financiar, como decía antes, co remanente líquido de tesourería para gastos xerais. E máis, que non se deben comprometer gastos sen a debida cobertura orzamentaria, tal como venían facendo frecuentemente vostedes ao longo dos seus mandatos. No pasado mandato, os seus socios actuais dicíanlle moitas veces que observara as recomendacións feitas por intervención. Agora que cambiou o contexto, non sei se o seguirán dicindo. Nós sí que volvemos a decir, sexan rigurosos e prudentes nos gastos, o que non quere dicir de ningún modo que non empreguen os cartos en actuacións en beneficio dos veciños, pero sempre observando as normativas e as leis ás que están sometidos como xestores dos cartos dos veciños de Outes. Quixéramos recordarle tamén que de pouco vale ter un orzamento municipal se este non é o documento fundamental no que se basa toda a operativa municipal. Xa, para finalizar, podemos resumir que este orzamento que hoxe traen para a súa aprobación, en comparación cos anteriores, é no que os veciños van recibir menos investimentos dos que disfrutar e no que máis les vai a costar o mantemento económico do grupo de goberno. Por todas estas cuestións que vimos de expoñer, temos moitas dudas con respecto a que este sexa o orzamento máis aceitado para xestionar os cartos e os intereses dos veciños de Outes. Nada máis e moitas gracias. Muy bien, muchas gracias por la intervención. Ten a palabra o señor de César, o portador do grupo do BNG. Ben, o Goberno de Outes trae hoxe a súa aprobación os primeiros orzamentos para o presente mandato. Isto non só implica dotar, e eu penso que isto é unha moi boa noticia, de estabilidade e previsión ás accións e iniciativas do noso Concello, senón que tamén amosa que hai proxecto, hai bo entendemento, hai ilusión e hai confianza neste goberno. Son os orzamentos realistas que atenden as necesidades do noso Concello e que tentan administrar os recursos cos que contamos da mellor maneira posible. No que ás nosas áreas se refire, cultura, festas, xuventude, turismo e patrimonio, imos reforzar o traballo man a man coas asociacións culturais e comisións de festas e facilitar todo o que nos sexa posible o traballo voluntario da nosa veciñanza. Queremos mellorar a colaboración co tecido asociativo que temos no municipio para aumentar a súa capacidade e ir un paso máis alá na vida en común. Na área de comunicación coa cidadanía, imos levar adiante nos seguintes meses a publicación dunha nova aplicación de información para mellorar a comunicación directa coa veciñanza, así como o deseño dunha nova web municipal, posto que actual, como xa sabedes, xa está anticuada e precisa de amplas melloras para facilitar tamén a información e a transparencia a toda a veciñanza. Nestes orzamentos, imos destinar 164.000 euros en promoción cultural, 96.000 euros en festas e 43.000 euros en turismo e patrimonio, e imos facer un esforzo grande para mellorar a oferta cultural e festiva do noso Concello en todos os aspectos. Medran os investimentos nestas áreas justamente para mellorar tamén a oferta que disfruta a nosa veciñanza e que tamén será un impacto económico positivo para os negocios do noso Concello. Queremos garantir unha axenda cultural ampla para todos os gustos e que xere vida e impacto económico positivo para a nosa veciñanza, así como traballar por un turismo sostible e de calidade que revirta económicamente no sector servicios do Concello
da maior maneira posible. Estamos facendo e faremos un esforzo en buscar máis fondos de outras administracións e administrar as finanzas públicas da maneira máis eficiente posible para aumentar os investimentos sen ir en detrimento de outras cuestións. Dentro desas boas prácticas prevemos aumentar os ingresos grazas a iniciativas como a licitación de pulpeira e barra de eventos municipais que nos axudará a mellorar a calidade da oferta cultural, así como estudamos outras medidas nesta liña. Estamos poñendo os cementos deste mandato e sabemos que outros vai no bo camiño, imos máis alá e avanzamos. Penso que digas. Moi ben. Ahora non teño nada que comentar. Moi ben. Bueno, de forma breve, tratarei de simplemente comentar algunhas cuestións que se apuntaron por parte do Grupo Popular. Digo vostede que non presentamos os orzamentos en tempo e forma, que estamos traballando con orzamentos prorrogados. Bueno, presentámonos neste ano 2024, como se soe dicir, nin tan mal, non? Botamos un ollo ao noso redor, bueno, pois igual vostede ese comentario que nos acaba de facer, e ten que facer tamén os seus compañeiros de Noia, que non teñen aí os orzamentos presentados, o seu compañeiro Porto do Son, que presentou a semana pasada, a maioría absoluta, e tamén os seus compañeros de Lousame que presentaron hai un mes. Porque tamén é unha cuestión relevante. En Muros tampouco presentaron ainda. Bueno, todos sabemos as circunstancias que se tiveron, ou eleccións o ano pasado, etc. Evidentemente tamén agardamos que haxa un cambio cualitativo a hora de poder presentar en este mandato en tempo e forma os orzamentos, porque evidentemente as circunstancias políticas, como ustedes saben, tamén mudaron, tamén cambiaron, e non terei que abundar sobre esa cuestión. Apunta vostede que, efectivamente, o orzamento incorpora facturas pendentes de servicios anteriores que ten que cubrir este ano gasto. Bueno, igual que o de 2022 tiña que atender facturas pendentes do ano anterior. Bueno, pode ser de distinta cuantía, pero iso sempre sucede así. A hora de confeccionar estes orzamentos, tiña vostede por seguro que tuvemos en conta. Igual que no capítulo de investimento, tamén sucede así. E di vostede, bueno, hai unha reducción do capítulo de investimentos. Bueno, hai unha reducción, eu teño que sinalar, en primeiro lugar, e vostedes saben perfectamente, capacidade que ten o Concello de Outes con recursos propios para levar a cabo investimentos fora dos que lle chega, dos que se financian con fondos de outras administracións, é limitada, pero é limitada para nós, é limitada para vostedes, vale? Porque a estrutura de ingresos que temos é a que é. E hai unha serie de gastos correntes e gastos persoal que hai que atender. Por tanto, iso é así. É certo que nos partíamos dun orzamento que tuvemos, donde tivemos unha capacidade de inversión máis elevada, pero iso tamén foi debido, recordarán vostedes, que en 2022 tuvemos un proceso de regularización derivado pois da regularización do IBI, da regularización catastral que se introduciu a adaptación do catastro ao plan xeral, e iso permitiu-nos contar con uns ingresos que de outra maneira non poderíamos contar, e que nos permitiu orzamentar tamén un maior nivel de gasto e de investimentos. Igual que vostedes tiveron, por certo, en 2015 e 2016, pero con moita máis cuantía no seu caso. Lembrense vostedes. No, 2015 e 2016, efectivamente. E teño que sinalar en ese sentido, ainda quedou un paso adiante, porque vostede falaba de que non estamos orzamentando desde o punto de vista dos ingresos acorde á liquidación histórica que tuvemos. Bueno, eu vou dicir unha cousa, a hora de orzamentar de forma errónea, nós cando chegamos en 2019, tiñamos uns orzamentos onde os ingresos que estaban previstos do IBI eran 950.000 euros, porque vostedes aínda traían ou pensaban que iba a haber ingresos, supoño, daquela regularización, pero resulta que ingresaron 700.000 euros de IBI ese ano, ou un descuadro de 250.000 euros. O máis importante que eu vi, polo menos, nos últimos anos en canto a ingresos. Eu creo que iso tamén é importante destacalo. Igual que, volvendo agora á cuestión dos investimentos, digo usted, que caen os investimentos en edificios educativos. Porque claro, porque nós en aquel momento, derivado que timos tamén unha situación millor,
e, entre outras cousas, o que prevemos foi unha partida importante para poñer en marcha a escola infantil. E hoxe está funcionando a escola infantil con 40 plazas que nunca houve no Concello. Tamén tiñamos un investimento maior en cultura, claro, porque tiñamos que cofinanciar a parte que nos correspondía do museo, no? Do espazo museístico da Carpintería Ribeira, o primeiro museo que temos en Outes, e que está funcionando, que tamén nos pusemos en funcionamento. De que a partir deste momento pois aqueles contratos que non superan os 6.000 euros non necesitarán unha resolución da alcaldía. Bueno, isto faise simplemente por facer máis rápida e máis eficaz, eficiente a xestión municipal. En calquera caso, tamén te digo, nos incorporamos, saben, hai tempo, as autorizacións de gasto. Hai un documento previo que implica que se ten o gasto e, por tanto, bueno, pues tamén, desa maneira, hai maior control sobre o mesmo. Sorpréndeme que diga vostede, bueno, pareceme ben, a nós tamén nos pareceu ben, que por primeira vez Protección Civil teña unha subvención. Bueno, efectivamente, inclúense estes orzamentos por primeira vez, vostedes gobernaron durante 30 anos e nunca se lle acordou. Acordóusenos a nós en estes momentos e creo que é unha cuestión importante. Non direi moito máis sobre as retribucións dos grupos de goberno, porque xa temos afirmado que en términos comparativos era moito máis elevada, anos xa, cando gobernaban vostedes, moito máis elevada en términos comparativos. E iso pode comprobar quen queira. En calquer caso, bueno, incluso é posible que haxa algún asuste nese sentido no futuro. Pouco máis llevou a comentar, vostede afirmaba sobre que no incremento de ingresos polas tasas, bueno, que agora hai pouco espazo, digamos, de tempo para facerse efectivo, eso está tamén previsto, non? É dicir, sabemos que van a entrar en vigor esa previsión de adaptación, de actualización das tasas, porque efectivamente, despois falaremos algo en algún punto, temos prezos públicos e tasas que non se corresponden en absoluto co custo dos servizos que se prestan referidos a esas tasas. Por tanto, convén facer unha actualización para, entre outras cousas, ter tamén os ingresos necesarios, non para cubrir completamente ese servicio, porque eso sería moi complexo, pero por lo menos unha parte importante. Efectivamente, a cuestión da participación dos ingresos do Estado, bueno, nós incluímos unha estimación elevada, pero que, bueno, fixemos digamos, as nosas indagacións dende o Ministerio, independentemente de que non haxa aprobados uns orzamentos nin se vayan a aprobar, nos din que hai outros mecanismos para, digamos, incrementar a achega que se fan aos municipios. Todo indica, ademais, as previsións indican que vai haber un récord de ingresos tributarios este ano 2024. Mal sería que aos concellos non lle tocara unha parte máis importante. E agora que non, tamén teño que dicir que se fora por Partido Popular seguramente non, porque vostedes votaron en contra das reglas de gasto, das reglas fiscais no Senado, evitando que os concellos tuveran máis marxen de gasto este ano. Posibilitábase ter un 0% de déficit e agora volvemos ao anterior con un 0,2 de superávit. É dicir, teremos, se fora por vostedes, menos capacidade para gastar recursos dos concellos, que fomos, nos últimos anos, utilizaron a expresión informal, os paganiles da estabilización fiscal. É dicir, as administracións autonómicas, e nomeadamente a administración central, gastou e dispuso do déficit como quiso, e os concellos tivemos que asustar. Efectivamente, nós vamos a tratar de facer, digamos, de atender as achegas e as recomendacións que nos fan de intervención. Vámonos a facer e así será. Pero, de todo o que dixo, en relación ao informe de intervención, nos evidentemente quedámonos, vostede non o comentou, pero o que aparece no seu informe, na página 9, creo que informa de forma favorable, evidentemente,
de forma favorable á confección destes orzamentos, é dicir, que lle parece que estes orzamentos, este proxecto, cumplen os requisitos que ten que cumplir para poder presentarse. E dito isto, non sei se quere Sí, unha comentar algo puntualización, máis. se me permite. Sí, claro. Home, evidentemente, a confección dos orzamentos, a intervención terá que informar favorablemente, só faltaría que o mesmo documento levara un informe desfavorable, que era o que nos faltaba por ver. Ben, di vostede que traen uns orzamentos no mes de abril, que está no mes de xaneiro en vigor, e que nin tan mal. Non o que nos gustaría é que foran tan ben, non que non foran nin tan mal, comparándose como de costume os concellos veciños, e esquecendo que vostede é o alcalde de Outes, non de Ousame, nin de Porto do Sol, nin de Burgos, nin de Mazaricos. Ben, en canto ao que decía de subvención de protección civil, perdón, evidentemente, xa lle dixemos que nos parecía ben, e que a primeira vez que se lle dá unha subvención nominativa, pero eu creo recordar que a protección civil sempre se lle axudou no que se pudo en todo o que pudemos con recursos do Concello. Ben, sobre o asunto que se dou nos últimos anos das regras fiscais, creo que sabemos bastante máis que vostedes porque fomos o goberno que o sufreu. Isto foi despois o goberno que gastou o que nos sufrimos. Con respecto á estabilidade que mencionaba o señor primeiro tenente alcalde, que usted tamén fixo referencia a ela na prensa estes días, de estabilidade e normalidade. Normalidade, eu por normalidade entendo outra cousa, que non entende vostede. Entendo que nos adaptemos ás normas. Vostede parece ser que o normal é que se faga o habitual en outros anos. Eu non entendo eso. Creo que o normal é que cada un se adapte ás normas. E que a estabilidade do goberno está garantizada, desde logo, garantízase perfectamente por unha razón poderosísima que se dá cada final de mes. Nada máis e moitas gracias. Bueno, simplemente, moi brevemente, o ajuste fiscal que vostedes padeceron, recórdeno, foi produto da lei Montoro, é dicir, do meu ministro do seu partido. Por tanto, bueno, pois, ao mellor a que lle ten que pedir, digamos, explicacións de por que aplicaran eses ajustes fiscais é o ministro señor Montoro do Partido Popular, ex-ministro. Non vexo por aquí. Bueno, pero, se sabe, igual ten sorte, se non está na cárcel, igual pode ver aí. Bueno, se lle parece ben, vamos a proceder á votación deste proxecto de orzamentos. Votos a favor, votos en contra. Apróbase cos votos a favor dos grupos do goberno e voto en contra do partido, do Grupo Popular, perdón. Ben, o seguinte punto na orden do día é o reconhecemento extrajudicial de crédito. O cuarto reconhecemento extrajudicial de crédito, como ustedes saben, refírense a facturas que temos que aprobar agora para poder proceder ao seu pago, facturas que ou ben foron registradas no Concello en exercicios anteriores por suspenso de pleno, ou ben, como é a maioría neste caso, facturas que sendo dun servizo prestado no ano 2024, no ano 2023, perdón, presentáronse por parte dos proveedores no ano 2024. Ascende a 100.000 euros e teñen toda a documentación vostedes referida ao mesmo no expediente. Cando queiran. Sí. Gracias. Señor alcalde,
No pasado pleno extraordinario e urxente celebrado o día 22 de febreiro, con motivo de aprobar o terceiro recoñecemento extrajudicial de crédito do ano, vostede recriminounos que só sabíamos falar das facturas que estaban a deber. Eu xa sei que a vostede non lles gusta que se fale deste tema, pero o certo é que non paran de darnos motivos para facelo. Unha das labores da oposición é fiscalizar as actuacións do goberno, e iso é o que facemos, ainda que a vostedes que sería máis cómodo e conveniente que caláramos e non dixéramos nada. Nós debémonos aos veciños e aos seus intereses, e como pensamos que isto é de interés para os outenses, porque son os seus cargos, imos falar desto cantas veces consideremos necesario. Analizando a cuestión dos tres RECs anteriores e sumándolle o que se desprende deste, podemos saber que os 430.000 euros que nos dixo que estaban pendentes de saldar, correspondentes aos gastos de antes do ano 24, non eran tales, senón que polo menos eran 200.000 euros máis. E polo que se recolle nos informes económicos que forman parte da documentación do Orçamento 24 que acaba de aprobar, isto ainda non vai acabar aí. Teremos máis do mesmo adiante. Con razón non lle gusta que poñamos este asunto de manifesto. Neste REC vemos que hai facturas do ano 2022, de mediano do ano pasado, en fin, sen regularizar gastos de papelería do ano 22, reparacións de vehículos dende xullo pasado, suministros para obras sin abonar, gastos de combustible dende o ano 22, gastos de publicidade en prensa, etc. E según as súas manifestacións nesta mesma prensa que se deben que ocupan os partidos, todo se debeu a problemas de persoal, entre comillas. Houve cambios e baixas na área de intervención e retrasou moito o pago das facturas. Sobre todo, estes problemas foron no último trimestre do ano. E pareceme a mí que ese trimestre debeu de ser o máis largo da historia de todos os trimestres do ano. Porque en lugar de durar 3 meses, debeu de durar anos, os mesmos que levan vostedes retrasando o pago das obrigas. Vai para 5 anos que chegaron aquí, vostedes ao goberno, e esta circunstancia, señor González, non foi un problema puntual do último trimestre, é unha constante en todos os seus mandatos no anterior, e sigue sendo neste. Nada máis, gracias. Bueno, un pouco máis engadir, efectivamente, reitero, recoñécelle que teñen vostedes facer son faltarías a labor de fiscalización, nada que obxectar, recoñecen. Ai, disculpe, ustedes teñen que dicir algo? Recoñezo que ten que vostedes facer a súa labor de fiscalización, igual que nós temos que, digamos, retrucar, por así dicirlo, e contestar atendendo, en este caso, ao que nos parece unha explicación razonable, seria, dixemos. Efectivamente, tuvemos unha serie de problemas serios, importantes, no exercicio pasado, referidos á intervención, e agora, por sorte, isto está se normalizado. Despois de que paguemos a factura deste REC, bueno, pois, a realidade é que a débeda dos proveedores, en particular os proveedores locais, estará normalizada. É certo que estamos aínda en negociacións pois, tratando unha cuestión de facturación irregular con Naturgy, pero fora dese proveedor, que non creo que teña graves problemas financeiros, bueno, pois o resto queda saldado. Fixéronse pagos neste primeiro cuatrimestres, estamos no trimestre, hasta o 18 de abril, por máis de 1.770.000 euros. Poñemos as contas como é debido ao día e, ademais, bueno, pois, por sorte, contamos unha situación financeira solvente. Temos, a día de hoxe, unha débeda financeira por entidades bancarias de 0 euros, e ben a verdade que temos unha débeda con outras institucións que damos de vostedes de algo máis de 440.000 euros. Tamén hai que apuntalo, eles que indican que, bueno, pois, tiña un remanente importante, porque o señor Montoro non nos deixou gastar. Recórdense que teñen vostedes ou contraíron vostedes unha débeda por
plan de aforro e investimento da Diputación, que segundo se indica, pronto vai haber que empezar a devolver, 2 préstamos de 443.000 euros en total. Bueno, en ese sentido, bueno, pouco máis que comentar, non? Nos agora o que queremos e o que estamos facendo, penso que se está facendo, é poñer en orden o pago aos proveedores e vamos a traballar, e vamos a seguir traballando nese sentido. ¿Quer comentar algo máis? Sí, fíjate que a explicación que dan ustedes para justificar o seu proceder, a mí me parece unha explicación razonable, unha explicación conveniente para ustedes. Eso é todo. Non ten por que ser sinónimo de unha cousa da outra. É tan conveniente a miña explicación como os argumentos que vostede defende cando fai a súa labor de fiscalización deste goberno. Tan conveniente é para vostedes estes argumentos como para nós, os que utilizo, evidentemente. Bueno, o seguinte punto. Temos que votar. Votos a favor da aprobación deste reconhecemento extrajudicial de crédito. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por votos a favor do Grupo de Goberno e coa abstención do Grupo Popular. O quinto punto é o nomeamento da Suiza de Paz titular. Ben, de forma moi breve, como vostedes saben, dende o xulgado nos fan o requerimento para nomear Suiza, neste caso, de Paz titular, e para o cal, bueno, pues nós sabemos un proceso, de alguma maneira anunciamos que quen estivera interesado, fixemos nas redes sociais, fixemos na página web do Concello, que estivera interesado en ocupar este cargo, pues pudera optar a él, non? Houve varias propostas, 3 propostas, e finalmente optamos basicamente por unha persona, Ángela Lago Romero, que é a que actualmente se ocupa de forma, digamos, como sustituta este mesmo posto, non? Posto que, bueno, pues, lamentablemente, a persoa que ocupaba a praza titular xa non está. Entón, por que o fixemos así? Porque propoñemos a Ángela Lago Romero? Bueno, pues porque cando se propuso candidatos ao xulgado, neste caso de Muros, para Suiz de Paz sustituto, eles mesmos escolleron a esta persoa, que ademais creo que das 3 que se presentaron é a única que acredita, que non era necesario, un título, neste caso é graduada en Dereito. Entón, por unha cuestión de continuidade, porque de alguma maneira xa o traballo non o fixo no seu momento o órgano judicial, propoñemos a Ángela Lago Romero para continuar con esa labor. Non sei se ten algo a comentar. Sí. Brevemente. Bueno, relativo ao nomeamento de doña Ángela Lago Romero, simplemente darle na boa e desexarlle moita sorte no desenvolvemento desa actividade. Nada, adiantaremos que apoiaremos con o noso voto a favor a proposta. Nada que comentar? Bueno, pois procedemos entón a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade o nomeamento de Suiza de Paz. O seguinte punto é a aprobación inicial da ordenanza municipal reguladora do préstamo de material asistencial para persoas con discapacidade cognitiva. Vai facer a presentación do mesmo o Conselleiro de Servicios Sociais e de Benestar todo o traballo. Bueno, como sabrán vostedes, o préstamo de material asistencial para persoas con discapacidade e ou dependencia e poucos recursos é unha demanda dos propios técnicos dos servicios sociais do noso Concello a partir das peticións de vecinos e veciñas que queren utilizar este servicio. Tras a adquisición de dito material polo goberno anterior, necesitábase dunha ordenanza que regule o seu préstamo. Por eso, hoxe, desde a nosa Consellería, traemos aquí a este pleno esta ordenanza solicitando o apoio de todos os grupos da programación para a súa aprobación, xa que creemos que é moi necesario. Como puderon ter vostedes acceso, trátase de
4 barandas de protección, 3 tauletes con respaldo para o baño, 2 asentos giratorios de bañeira, 4 camas articuladas eléctricas, 5 cadeiras de inodoro, 5 guindastres eléctricos móviles, 3 cadeiras de rodas de baño e unha tabla de asento para bañeira. Este material, como sabemos, ten un custe elevado e son moitas as familias que teñen dificultades para adquirilos polos seus propios medios. En consecuencia, repito, este Concello e a Concellería de Servicios Sociais en particular desexamos contribuir ao alivio da carga que suporía a adquisición de dito material asistencial en caso de reducidos ingresos e extrema necesidade de algúns veciños e veciñas novas. Vale. La palabra, sí. Bueno, en primer lugar, queríamos volver a insistir nesta cuestión, como se fixamos na comisión informativa que se celebrouse a semana pasada. Nesta ordenanza mencionase en varios apartados o ano 2021 e o ano 2023. En concreto, no artigo 4 do apartado 2 mencionase certificado anual dos ingresos percibidos no ano 2021, cando entendemos que podría indicarse certificado anual de ingresos percibidos do ano anterior. E igual no artigo 2, onde se menciona indicador público da renda a efectos múltiples, o IPREN, establecido para este ano 2023, cando tamén indicamos que podría poñerse o ano anterior da solicitude. Sí, perdón. Aportamos isto pensando na funcionalidade da xestión municipal, para non ter que cambiar a ordenanza cada ano, únicamente para modificar estas, o sea, unha ordenanza cada ano únicamente para modificar estas únicas datas que aparecen. Simplemente unha cuestión de funcionalidade que queremos deixar manifestado. Por outro lado, tamén comentar que no anexo 2 da letra H falase acepto expresamente que se cargue na miña conta corrente o importe que corresponda segundo a ordenanza polo retraso, perda ou deterioro que non se derive do desgaste propio uso do material cedido. Pois ben, remítenos a unha ordenanza a que non se fai referencia aos importes que corresponden, polo que lle solicitamos revisen esta cuestión. Non queremos que este material asistencial para persoas con discapacidade se vexa paralizado por defectos na ordenanza que se pretende aprobar. Ademais, queremos exixirlle a este Goberno máis celeridade e sensibilidade en cuestións como esta que estamos a tratar, como é de prestar axuda de material asistencial para persoas con discapacidade, xa que podemos ver que a factura de compra deste material foi emitida pasado 9 de decembro do ano 2022 e ten data de registro de contabilidade o 14 de decembro tamén do ano 2022. Estamos a 25 de abril do ano 2024, é dicir, pasaron máis de un ano e 4 meses desde que chegou o material asistencial e estamos ainda a aprobar a ordenanza reguladora para o seu préstamo e os veciños e veciñas de Outes seguen sin poder dispoñer deste material asistencial. Nada máis. Muchas gracias. Con respecto á norma, o tema das fechas, eu non quería solicitar a intervención da secretaria, porque o que se comunicou que se puxera o cambio de datas foi... Sí, si que leolles o contido do certificado do acordo da ditame da Comisión Informativa que xa foi correxido en consecuencia do punto primeiro, como que ven a decir literalmente, e así consta no certificado do acordo, vale? Aprobar inicialmente a ordenanza municipal reguladora do préstamo de material asistencial para persoas con discapacidade coa seguinte corrección no seu artigo 4 e anexo segundo, onde di, no caso de non dispoñer de datos fiscais, certificado anual dos ingresos percibidos no ano 2021 expedido polo organismo correspondente, debe dicir, no caso de non dispoñer de datos fiscais, certificado anual dos ingresos percibidos no último ano fiscal legalmente exigible, expedido polo organismo correspondente. Vale, esta corrección vai se incorporar tamén no texto da ordenanza que será obxecto de publicación e así quedará no acordo do pleno tamén.
Moi ben. Hai outro caso. Hai outro caso. Hai Non se outro fala na caso. comisión de resolución, para corregirla. Fixeron mención do artigo 4 do anexo 2, pero si queren no acordo do pleno, No acordo do pleno, sí, engadimos o que... Para 2023. eu creo que A corregirla. no acordo do pleno hai que facer constar que Sí, calquera data sí, lo doy para sí. que se retire calquera data, calquera ano de referencia para facer referencia ao último Para que sea válido. Claro, pois hai que darlle Tamén lle Damos de outra comunico, forma, pero para a Sí, despois tamén lle comunico que efectivamente existía un borrador da ordenanza do ano 2022 que foi intento cando se empezaba a querer levar adiante esta ordenanza e por iso os celos de datas que expliquei no outro día ou que coincidimos o outro día no erro desas datas. Falaba vostede tamén do punto que me parece que comentou Do anexo 2 letra H. Remite xa unha ordenanza, que non existe. se non existe. expresamente que se crea que non había máis poder en cuanto que nos ponga segunda ordenanza correcto. Tomamos nota, pido disculpas por estes erros e tomamos nota para poder corregir. se corrixir o punto... Bueno, en realidade eu creo que efectivamente mentras Cando se aproba. claro, estamos falando dunha ordenanza de tipo fiscal, por tanto, é diferente, se non está aprobada non crea efectos o feito de que estea incluído aí ese texto, non hai ordenanza. Ora, bueno, pois o que nos compromete é, se chegado o caso, aprobemos que se aprobe unha ordenanza fiscal en relación a isto, para cubrir este Eu entendo que o que vai nos surge aquí, o que vai nos surge a todos aquí é que se saque adiante, se podan prestar o material cada caso. O resto será subsanado en tanto podamos. Vale, ten algo máis comentar, non? Non. Bueno, pois se les parece entón, vamos a proceder con eses cambios que acabamos de sinalar. Xa estaban recollidos en parte despois da comisión e vamos a proceder a votar. Votos a favor? Aprobación inicial desta ordenanza municipal reguladora. Apróbase por unanimidade. Como saben, ten que ir coas salvedades. Ten que publicarse no voto, etc. Ben, o último punto, non é o último punto, pero, digamos, das propostas da alcaldía, é o nomeamento, a proposta de nomeamento de don Domingo Barreiros Lago como fillo predilecto de outro do noso concello. Bueno, teremos aquí esta proposta para alguma maneira recoñecer a labor, o traballo desenvolvido nos últimos anos, toda unha trayectoria vital por don Domingo Barreiros Lago, que é natural de Louro, no concello de Muros. Bueno, pois xa é un veciño evidentemente máis de outros, resideu moitos anos aquí, e xa nin siquiera facía falta nomear o fillo adoptivo. En un momento houve unha discrepancia se iba a ser fillo predilecto, fillo adoptivo, pero bueno, tamén existe un regulamento de honras e distincións no noso concello, o que máis acae é o nomeamento de fillo predilecto. Eu creo que pouco máis, ou pouco máis non, moito, hai que dicir, todo o mundo sabe a súa labor tanto académica, foi mestre no Freixo durante moitos anos, por moitas xeracións de alumnos e alumnas que pasaron por esas escolas da MOA, e que, por tanto, bueno, pois, gardan un recorte das súas ensinanzas
e despois fixo unha labor enorme no eido cultural, nomeadamente no eido musical, non? Foi director de numerosas corais, contribuiu, digamos, tamén, mesmo en grupos históricos como Los Romero, no seu momento, que foron un dos grupos máis importantes que saíu do noso concello, pois justamente na labor máis técnica, non? De composición dos seus temas. Eu creo que, en definitiva, é unha persoa que se hai alguén que merece un reconhecemento neste momento no noso concello, sen lugar a dúbidas, esta persoa é don Domingo Barreiros Lago. E por iso traemos esta proposta. Como saben, a proposta implica, ademais, non só aprobar hoxe aquí a mesma, senón que citaremos a don Domingo Barreiros Lago. Evidentemente será un acto aberto para o día 4 de maio, o sábado 4 de maio, donde faremos unha sesión solenne, extraordinaria deste pleno, con motivo de justamente nomealo de forma efectiva fillo predilecto, entregarlle unha medalla e o título como tal, por suposto, evidentemente, están todos os veciños e veciñas convidadas e convidados a participar e, evidentemente, os membros da corporación que sabemos estar, posto que é un pleno extraordinario. Teñen ustedes a palabra. Sí, pois ben, fixo vostede un resumo de todos eses méritos que está detrás desta persoa, merecido reconhecemento. O noso grupo, desde logo, está de acordo con esta proposta, que ademais, como nos expresou o alcalde tamén na comisión informativa, ven dada pola petición de diferentes colectivos do Concello, e creemos que esta é unha forma máis que merecida de reconhecemento á labor prestada ao longo de moitos anos aos veciños e veciños de Outes por parte de don Domingo Barreiros Lago Toño. Nada máis. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra Belén. Sí, bueno, eu quería, antes de nada, agradecer a presencia de membros da directiva da Coral Placio Español, que foron un pouco os impulsores de que tomáramos esta decisión de nomear fillo predilecto de Outes a don Domingo Barreiros Lago. Ademais de todo o currículum que xa se nomeou aquí, eu creo que hai persoas que son moi descoñecidas ou moi invisibles dentro de nós, persoas como don Domingo Barreiros, que é un virtuoso da música e que entre os seus veciños e veciñas nunca tuvo o reconhecemento suficiente, porque realmente toda a súa trayectoria musical de compositor, de director, de ensinante da música é increíble. Conocemos moitas outras persoas que non son do noso concello por méritos menores, non? Creo que este reconhecemento é moi merecido, que ademais, sendo como é hoxe, un 25 de abril, que se celebrou a recuperación da democracia no pobo como Portugal gracias a unha canción, ben máis acaído se cabe, falar de unha persoa que dedicou a súa vida á música. Eu quería tamén resaltar que non só os seus méritos musicales son relevantes, senón que algo que fixo neste concello foi xuntar e darlle un espacio social a moitísimas persoas maiores, persoas que desde en outros ámbitos non teñen tantas posibilidades de participar e a través das corales de música que creou non só lles dou formación musical, senón que creou para eles un espazo no que puderon xuntarse pasando por esta coral da Añón e a coral Montemar do Freixo, centos de persoas que atoparon nel un referente, un líder, unha persona a que se xuntaba con eles 2 veces por semana e que en todos demostrou cariño, comprensión, apoio e que fixo tamén que dinamizara socialmente un colectivo que de outra maneira nos concellos está bastante invisibilizado, ten menos posibilidades de participación social, levando ademais o nome do Concello de Outes por moitísimas partes de Galiza, de España e de Portugal tamén, porque a todos os sitios onde foron cantar as corales levaron o nome do noso Concello promocionando
desta maneira tan especial. Por todo isto, eu creo que algo que lle debíamos, non? Tendo en conta que agora se acaba de xubilar e de feito algunha das corales que el dirixía deixou de ter actividade precisamente por a súa xubilación, pois nós queríamos darle tamén este recoñecemento a toda unha carreira. Muy bien, moitas gracias. Sen dúbida, o Partido Socialista nos congratula a decisión que se vai tomar, que se vai levar a cabo de nomear a Don Domingo Barreiros como fillo adoptivo. Creemos que o recoñecemento de persoas que fan da súa labor, da súa vida, unha obra social, educativa, musical, como é o caso neste caso Don Domingo Barreiros Lago, enchenos de orgullo poder recoñecer, repito, xente da súa dedicación, do seu calado, poderla nomear e tela en consideración polo resto dos seus días. Muy ben, pois, moitas gracias a toda a intervención. Entendo que procedemos a votar. Votos a favor do nomeamento do Domingo Barreiros Lago como fillo predilecto de Outes. Apróbase por unanimidade. Repito, temos entón o vindeiro 4 de maio. Non sei se xa con esta aprobación xa queda convocado como tal. Hai que convocar. Bueno, pero isto era convocar o pleno. Moi ben, e agora non sei se hai moción de ausencia. Entendo que non. Entón, temos robos e preguntas. Non hai ningún robo por escrito, pero se hai preguntas por escrito. Entón, cando queira, preguntas do Partido Popular, cando queira, pode ir. Sí, moitas gracias. Ben, o pasado 28 de febreiro do ano 2023, o Concello de Outes solicitou a Deputación da Coruña a tramitación dun convenio de colaboración para o cofinanciamento da renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Conchido. Posteriormente, o pasado 17 de marzo do ano 2023, convocouse un pleno extraordinario urxente para iniciar o expediente 34/2023 relativo ás subvencións nominativas, co obxecto de renovar e ampliar o céspede do campo de fútbol municipal do Conchido. Máis tarde, o pasado 28 de xullo de 2023, publicábase no DOGA número 143 que a Xunta de Galicia, mediante procedimento de concorrencia competitiva, concede ao citado proxecto 50.000 euros, que se reparten da seguinte maneira: anualidade no ano 2023, 29.410 euros a justificar antes do 31 de outubro do ano 2023, e a anualidade 2024 por importe de 20.590 a justificar antes do 31 de outubro do ano 2024. Fai unhas semanas, o pasado 11 de abril do ano 2024, no decreto número 2024-0184, dentro do expediente, igualmente 34/2023, aprobábase un proxecto técnico modificado, das obras de ampliación e renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Conchido, con data abril do ano 24, que ascendía a un importe de 270.543,63 euros IVA incluído. Desde que se iniciou esta mellora tan necesaria e xa fai cato dun ano, polo que lle queremos facer as seguintes preguntas. Firmouse o convenio coa Deputación da Coruña para a mellora desta instalación? De non ser así, cando será a realidade este convenio? De estar firmado o convenio, que previsións teñen para a execución das obras? A anualidade da subvención xa concedida pola Xunta de Galicia do ano 2023 polo importe de 29.410 euros foi debidamente justificada. De non ser así, pideuse algunha prórroga ao respecto? De non ser así, perdeuse o importe da anualidade xa concedida pola Xunta de Galicia por ano 2023?
E tamén poderían explicarnos a que se debe o modificado de proxecto despois dun ano do inicio do expediente? Sí. Ben, contestando unha por unha esas preguntas en relación a ese convenio, a ese proxecto que temos en marcha para renovar o céspede do campo de fútbol, o céspede artificial. O convenio está ainda sen asinar. Básicamente porque ainda estamos en trámites con Diputación, houve que responder unha serie de requerimentos que xa se fixeron ano pasado. A Diputación tamén tardou en analizar a documentación e facernos esos requerimentos. Despois, houve unha tardanza porque se nos solicitou algún permiso sectorial, como de Augas de Galicia, que non tiñamos. Era necesario tamén dotarnos de crédito, e para iso tuvemos, lembren vostedes que acollernos a un crédito extraordinario que aprobamos, non lembro mal, no mes de novembro. Por tanto, hasta que nós aprobamos ese crédito, que era o cofinanciamento, digamos, o é o cofinanciamento para este convenio, donde a Diputación pon 150.000 euros e nós tendo 46.000 euros, evidentemente, pois non puidemos seguir cos trámites, non? En este momento, justamente estamos á espera de que a Diputación siga cos trámites administrativos pertinentes. En segundo lugar, pregunta vostede por unha subvención da Xunta de Galicia de 50.000 euros, efectivamente, polo camiño en 2023, como previsión, se finalmente fóramos capaces de ter ese convenio en marcha en 2023, cousa que iba a ser prácticamente imposible. Solicitamos unha axuda á Secretaría Xeral de Deportes, se non lembro mal, de 50.000 euros, que nos concederon dúas anualidades. Evidentemente, se o convenio coa Diputación estaba sin asinar, non se poderon executar ningunhas obras e, por tanto, non se pude justificar a anualidade 2023 desa subvención. Nos pedimos, eso sí, unha prórroga e pasar eses cartos ao 2024 e dixeronnos que non nos dixeron, pero non nos contestaron. Solicitamos e non nos contestaron, que se nos dixeron despois, de forma informal, que non había lugar a iso, que se perdía nese caso, que xa non nos podíamos acoller estes cartos, e que se podíamos renunciar, pois podíanse utilizar en outros, entendo, en outros investimentos da Secretaría Xeral. Por tanto, repito, se o convenio non se asinou, non se executaron ningún tipo de obra polo momento e non se puido, por tanto, justificar tampouco esa subvención. En relación ao modificado do proxecto, que efectivamente é deste ano 2024 e que acabamos de, digamos, remitir de novo a Diputación, pois basicamente é un modificado que responde ao requerimento, neste caso técnico, non tanto administrativo técnico, da Diputación, que nos veu a dicir, pois en febreiro, se non lembro mal, que os prezos do proxecto non estaban actualizados á realidade do mercado actual. Pois moitas veces a Diputación, ainda que o proxecto non o executen eles, en este caso executámoslo nós, pero con o seu financiamento, pois métense neste tipo de cuestións, ou de facer unha modificación, o importe total non varía, tampouco varía de forma, non vai a verse, digamos, condicionado de forma relevante o proxecto, e iso foi o que se remitiu, pois, vai nada a propia Diputación, que nos fixo este novo requerimento, repito, pois este mesmo ano, se non lembro mal. Non sei se o vostro... Sí, que teño unha pregunta, que vos quería contestar. Que pregunta nos queda? Cando será a realidade este convenio? Bueno, a previsión que temos, vamos a ver, é unha previsión, pero que non depende só de nós. Nós agora entendemos que a documentación, se non hai máis requerimentos, a documentación que lle tínhamos que chegar á Diputación xa está nas súas mans, a menos que haxa un requerimento máis. Por momento non tuvemos ningún máis. Entón, agora a Diputación ten que aprobar en pleno e logo temos que aprobar nós. Por tanto, pois eu agardo que sexa, ou agardamos que sexa antes do verán. Esa é un pouco a idea. E o ideal tamén sería, pois, para poder executar as obras, vai ser complexo, no propio verán, para, bueno, pois,
interferir o menos posible na xornada, digamos, ou nos campeonatos das distintas categorías do Outes Club de Fútbol, non? Bueno, vamos a tentalo, pero moitas veces, do punto de vista administrativo, pois, hai limitacións, hai obstáculos que non son fáciles de resolver. Sí. Seguinte pregunta. No. Sí, perfecto. Sí, de forma breve, por favor. Bueno, sí, serei breve. A verdade é que esperábamos por parte do Goberno que cando o pasado 28 de febreiro do ano 2023 solicitou a tramitación dun convenio de colaboración para o cofinanciamento da renovación do céspede artificial do campo de fútbol, desde logo tivera os deberes feitos. Tivera un proxecto claro e consensuado que é o fai máis uso del, que é o Outes, entidade deportiva que a día de hoxe aglutina máis de 200 rapazes e rapazas do noso concello. Ben, xa mal empezaron convocando o pasado 17 de marzo do ano 2023 un pleno extraordinario urgente. Empezaron mal, non, empezaron fatal. Para iniciar o expediente, o 34/2023, relativo ás subvencións nominativas, o obxecto de renovar e ampliar o céspede do campo de fútbol municipal do Conchido, recordándolle que convocou con nada máis que 24 horas de antelación e ás 12 da mañá, é dicir, un pleno en horario laboral, dificultando así a asistencia de todos os concelleiros sen que a oposición pudera revisar o proxecto. Agora vemos que as consecuencias doutra mala xestión atropellada e desordenada van a pagar os veciños de Outes. Perden a subvención xa concedida e que o Concello solicitou por non justificala en tempo e forma. E tamén puntualizar que se estuveramos deberes feitos, esta subvención pudera haber enfocado e solicitado para outra área. Acumulan un retraso de un ano en toda a tramitación e non teñen claro cando se levarán a cabo as obras. Sobre dicirlles que lle poden facer moito dano ao Outes Club de Fútbol se non planifican como se debe a execución das obras, porque de non cadrar no parón que se dá entre final de temporada e comezo da seguinte, habrá que buscar instalacións longe do noso concello incrementando os gastos para tal circunstancia e minguando os ingresos que habitualmente obteñen en cada encontro que se fai no municipal do Conchido. Tamén pode ser que cando tocou mirar estas cuestións aí a finais do mes de xullo tiveran outras prioridades. En calquer caso, pedímoslles encarecidamente que melloren a xestión no tema do convenio de renovación do céspede do campo municipal do Conchido. Bueno, como dixen antes, moitas veces cumplir os trámites administrativos evidentemente complica facer efectivo o que é o desexo de todo, non? Que o céspede do campo de fútbol, que había anos que tiene que ser cambiado, se pode cambiar. É que vostedes, que eu sepa, non fixeron unha xestión ao respecto, cando gobernaron ata o ano 2019. Desculpe, mentre eu creo que non interrumpín a ninguén, entón estou no uso da palabra. Mire, nós solicitamos un convenio, pero primeiramente conseguimos, que temos que traballar duro para conseguir esos 150.000 euros, que non é fácil, non é fácil. En segundo lugar, estamos moi contentos do traballo que se está facendo en relación ao estadio municipal do Conchido e en relación ao Outes Club, porque vou dicir, nada máis chegar ao goberno, renovamos, e iso creo que non é causarte problemas, é solucionar problemas. Ao Outes Club e a todos os usuarios do campo de fútbol, renovamos a grada. Porque vostedes tiveron unha grande idea de renovar primeiro os vestuarios sen renovar a grada. E ás veces hai que empezar a casa con o tellado, porque sabe que pasa? Depois chovieron os vestuarios. Iso é o que pasou. En segundo lugar, estamos moi contentos de xa ter aprobado e a punto de adxudicar o cambio da luminaria do campo de fútbol. Vamos a adxudicar nas vindeiras semanas. Un investimento tamén importante, próximo 60.000 euros. Estamos, en terceiro lugar, moi contentos de que antes ou despois, e chegaremos a un acordo, evidentemente, vamos a cadrar, vamos a tentar que, como dixen antes, non haxa presuizo por outro Fútbol Club, estamos moi contentos de que sexamos nós quen vai a mudar, neste caso,
o danado céspede artificial no campo de fútbol. E dito isto, segunda pregunta, cando procede. Sí, Ben, tamén en materia de deporte, no pleno do 25 de maio do ano 2023, o Concello de Deportes, daquele momento, recoñeceu que a pista de pádel estaba no final da súa vida útil. Ben, estamos a punto de cumprir un ano desde esa data e a pista de pádel segue sin estar en condicións para o seu uso. Xa fai meses, o pasado 12 de setembro do ano 2023, no decreto número 2023/419, dentro do expediente 548/2023, apróbase a memoria valorada para o cambio do céspede da pista de pádel polo importe de 6.461,40. E o pasado 18 de abril do ano 2024, na Comisión Informativa de Contas comunican unha variación na ordenanza que fixo o precio público do custo de aluguer da pista de pádel pasando de 4 euros a 10 euros a hora e media e subido tamén a media hora adicional de 2 a 3 euros. Porque lle facemos a seguinte pregunta: teñen alguna previsión de cando van a poder dispoñer do servicio de pista de pádel os veciños de Outes e a que se debe a suba no alugueiro da pista de pádel? Ben, contesta a pregunta con que ten alguna previsión de cando van a dispoñer do servicio da pista de pádel no veciños de Outes? Podía augurarlle ou podía aventurar a decirlle para a semana, pero vou ser máis cauto, vou dicir neste mes de maio, porque se vostede non pasou por ali, está prácticamente lista. A que se debe a suba no alugueiro da pista de pádel? Pois fíjese, foi sincero. O artigo 44 da Lei Reguladora de Facendas Locais, no seu punto 1, di: o importe dos prezos públicos deberá cubrir como mínimo o custo do servicio prestado ou da actividade realizada. E, por suposto, a día de hoxe non se cubren os gastos cos ingresos que hai. Por iso, a veces tamén, a propia lei, no seu punto 2, nos permite camuflala e di cando existan razóns sociais, benéficas, culturais ou de interese público que así o aconsellen, a entidade poderá fixar prezos públicos por debaixo do límite previsto no apartado anterior. En calquera caso, o máis claro, e digo con toda a confianza do mundo, dende a Consellería de Deportes queremos ter un mantemento efectivo das instalacións municipais, o que conleva un mantemento anual que xa miramos canto nos custaba. O subir o precio, subimos non só o precio, porque subeuse, eu vexo que vostede pon pasando de 4 a 10 euros hora e media, non pasa de 4 a 10 euros, en todo caso pasaría de 6 a 10, porque os 4 estaban por unha hora. E fíjese que os 4 euros cobranse desde que o goberno anterior, non, o anterior, ano 2011, puso o prezo do uso da pista de pádel, no ano 2011. Entenderá vostede que os gastos de luz, de mantemento, de persoal que se fai necesario non son os mesmos no ano 2024 que no ano 2011. Vamos, muchas gracias. Ten que vostede... Sí, bueno. Sí que pasamos por aí, evidentemente. Vemos que se está a traballar na pista de pádel. Celebramos que se este por fin, xa despois, tendo en conta que xa casi pasaron, non sei, 10 meses, por fin, que a pista de pádel que este a piques de propoñerse en funcionamento, a celebramos que sea canto antes posible, sea na semana que vai mellor, que a finales de maio, desde logo que sí. Tamén se dá a casualidade de que unha vez que o Grupo Popular formula a pregunta para presentar este pleno o mércoles, que
que se agilicen as obras e se empecen a traballar na pista de mar. Pero, bueno, seguro que é casualidade. En calquer caso, insistimos e celebramos que pase esa circunstancia e teñan tamén a mesma diligencia, a mesma celeridade para poñer a pista en funcionamento, igual que para a subida das tasas, que para iso sí que teñen velocidade, para a suba de tasas. Que son necesarias, pois necesarias son, indudablemente. Pero, por último, decirle que, pensando que unha pista que estuvo tamén cerrada durante máis dun ano para poder practicar, sabendo o anterior mandato, eu creo que tamén podían pensar en unha promoción do deporte, poñendo unhas semanas ou uns meses unhas tarifas acordes á promoción do deporte, se sexan gratuitas ou o que corresponda. Sin máis, moitas gracias. Bueno, dúas cousas. Alegro de que se alegre de que estea a pista. Fíjese que non é casualidade que vostede pregunte o mércoles. O que é casualidade é que eu a ordenanza a presente este mes, e a teña lista este mes, porque eu xa contaba que este mes estaba lista a pista de paz. Non é porque vostedes preguntaran o mércoles. Entón, é difícil que eu lle chame o mércoles á noite a unha empresa e diga mañán ten un césped aquí e que o tuvera, vamos. Eso xa sería irrisorio. O tema de tarifas gratuitas, promoción do deporte, é unha opción que podo estudiar tranquilamente, que estou aberto a todos, pero creo que antes vou a ver a demanda que ten a pista de pádel, porque non sei se poderemos ceder gratuitamente a pista. Se non houver a demanda, créame que tomarei nota do seu consello, promocionarei o pádel, o futbolín e calquer outro deporte que me podan traer a minhas oficinas. A terceira pregunta, Farinari. No pleno ordinario celebrado o día 28 do 7 do 2022, o Grupo Popular fixolle unha pregunta respecto á colocación das sinais de benvida a outros, que o señor alcalde manifestou que estaban aprovisionadas e que a colocación estaba pendente da autorización solicitada ás estradas de turismo. As preguntas son as seguintes. En que data foron feitas esas autorizacións? Foron contestadas? E de non haber autorizacións porque están, haber autorizacións porque están sin colocar e cal foi a razón para non colocarlas? Se non temos mal esta información, a data na que foi solicitada a autorización é do 17 de febreiro de 2022 e foi contestada, sí, foi contestada, de feito, non unha, senón varias veces, porque isto diviseuse inicialmente a que considerábamos que se tiña que dirixir a estradas díxonos que ademais teníamos que meses despois remitirlo tamén a turismo, efectivamente remiteuse a turismo e turismo denegounos, digamos, a posibilidade de utilizar estas sinais. Volvemos a insistir, bueno, entendendo que non estábamos de acordo, pero definitivamente nos dixo que non eran sinais acorde a normativa que ten turismo. Por estrada non habería problema e, por tanto, por turismo sí. Por tanto, están sen colocar por ese motivo. Están sen colocar por ese motivo. Ben, gustaríamos saber tamén, se é posible, non é posible saber nada máis. Non sei. En que data foi a autorización a consulta a turismo? Eu non, esa información ahora mismo non lla podo dar. Esa información ahora mismo. Entón, entendemos que as sinais siguen aprovisionadas nas dependencias municipais, como tal como nos dixo no ano, en xullo do ano 22.
siguen estando ali. Sí. Sí, bien. Y, pues nada, a pregunta creo que era ben estaba feita, ben que data o período de desautorización do turismo máis de estradas. Pareceme que podría contestar a usted, pero bueno, no caso de que non o faga, pues non sei nada ao respecto. Gustaría non saber que é o que vai a pasar agora con esas señales, porque o certo é que parece ser que o que sucedeu foi que non souberon moi ben vostedes a onde enviar as solicitudes de autorización e, sobre todo, que incluíron a colocación de unhas sinais nun proxecto sen saber antes se era posible colocalas. E non solamente eso, senón que tamén as certificaron. A razón, ao mellor equivoco, pero creo recordar que eran 3.900 euros cada unha. Se me permite, miro, teño aquí o dato. 3.900 e algo, ou 3.600 e algo. Eran máis de 7.000 euros. 3.600 e algo cada unha. Non me parece moito de recibo que se faga un procedimento así como isto, que se deixen tirados no almacén municipal 7.000 euros porque non viron se podían poñer esas señais, se non se podían poñer, non sabemos o que hace de permiso. Pareceme, pois, moi pouco recibo. Remato vostedes. Sí. Sí que lle podo contestar, desculpe, cando foi solicitado a Turismo 22 de abril de 2022. Indicarle que estamos en este momento, bueno, pues, justamente traballando en adaptar esas sinais, poderlas reutilizar, xa que estemos disponibles, bueno, vamos a intentar facelo, en este caso, bueno, pues, cumplindo tamén a normativa existente. Vale. Siguiente pregunta, cuarta pregunta. Sí. Respecto a rozas das guías municipais, no anterior mandato vostedes publicaban un plan de traballo no filtro do Concello. Estamos a piques de entrar no mes de maio e non vemos publicado ningún deses planes de traballos de rozas. A pregunta é se cambiaron o sistema respecto ás rozas e podenos informar como están a levar a cabo estes traballos? Vai contestar a conselleira de Obras e Servizos, dona Alba Quintela. O sistema non mudou, seguimos traballando como viñamos facendo hasta agora. Dende finais do outono ata durante os meses de inverno faise a roza nos camiños de monte, enmarcada nas labores de prevención de incendios, e a partir da primavera, normalmente do mes de abril, comezamos coas rozas nas pistas asfaltadas. Siguiente pregunta. Sí. Siguiente pregunta. Ben, observamos que este ano non se realizaran podas nas árbores situadas en espacios públicos e queríamos saber cal foi a razón pola que non se realizaron as podas das árbores nos espacios públicos. Bueno, sabemos que hai estudios que afirman que as podas radicais ás que se someten as árbores ornamentais nos espazos públicos son moi perxudiciais para estas árbores e decidimos nesta ocasión pois non realizar a poda. Siguiente pregunta. ¿O quere vostede comentar algo? Estaba pensando. Pense nun tempo razonable a poder ser. Siguiente pregunta. Ainda que é certo que nos meses de inverno tivemos unha climatoloxía que non permitiu facer labores de bacheo, agora se levamos máis de 15 días de bo tempo e seguimos a ver as estradas de titularidade municipal en un estado lamentable. Fai pouco tempo, vostede manifestou que sería unha prioridade tan pronto mellorar a climatoloxía. Que non foi unha prioridade, está á vista. A pregunta é cando pensan levar a cabo os labores de bacheo nas estradas municipais. Neste último mes leváronse a cabo 4 xornadas de bacheo, nas que se solventou unha pequena parte da problemática da que todos somos coñecedores. E continuaremos intercalando estas xornadas de bacheo co resto de labores propias da área de obras e servicios, pois tamén todos somos coñecedores de que os recursos son limitados e limitantes a hora de levar a cabo as accións. Vale.
Bueno, pois, non sei se hai alguna pregunta ao robo oral. Sí, Hai unha pregunta. sí, Sí, por favor. Sí, é unha pregunta que volve a incidir no proxecto da mellora do céspede do campo de fútbol. Se non entendemos mal, vostede dixo que o proxecto modificado houbera que facelo cambiando únicamente a medición do presupuesto, porque a Diputación repetiu que tiñan que adaptar os prezos á actualidade, que non se cambiara nada máis que iso. E tamén dixo que o importe seguía sendo o mesmo. Entón, vamos a ver, se os precios se adaptaron, imagínome que subindo e o importe sigue sendo o mesmo, eu creo que a única solución a iso é que houve recortes no que se recollía no proxecto en canto a partidas originarias. Non sei se estou no certo, así por encima, ou, bueno, pois se pasa outra cousa extraordinaria que non podo imaginar neste momento. Se os cartos son os mesmos, a suma dos cartos é os mesmos, e os cartos subiron, iso quer decir que baixou o que se iba a facer. É o que a mí me parece. Entón, a pregunta é, recortáronse algunhas partidas do proxecto original da renovación do céspede do campo de fútbol? Bueno, pues esa pregunta... Esa é a pregunta. Esa pregunta contestaremos no próximo pleno, dentro de 2 meses, sin ningún tipo de problema. Así é o mecanismo, cando son preguntas a algún robo? Sí. Ben, nos relativos robos, veciños de Río de Abaixo, ali xunto á central, quixeron saber dun cambio que se fixo nos contenedores. Sacouse un verde dos grandes e puxose un pequeno no sitio. Os veciños queixanse de que non é suficiente para a cantidad de lixo que ali se deposita e, ademais, o non ter ninguna protección anda solto e incluso chega á estrada a 1.550. Os veciños fixeron un apaño provisional atando a un arbusto, pero consideran que esa non é unha boa solución. Por outra banda, os veciños de San Cosme tamén nos trasladaron unha queixa polos contenedores que están xunto á casa de Carballés, xa que lles falta a protección e escapan para a estrada, poñendo incluso peligro a circulación. No lugar de Vara, en San Cosme, o contenedor de lixo está sen tapa, o que fai que se desprendan malos olores, sobre todo en épocas de calor. Xa lle recordamos este robo en diciembre do ano 2023. Por todo o exposto, o noso rogo é o seguinte: rogamos que se lle dé solución a eses problemas canto antes. Vale, tomamos nota. Ben, o seguinte robo estaría ben, ademais, para o día de hoxe, que vostede te haga tomada, xa que no pleno ordinario do 27 de agosto do ano 2020 o BNG nunha das mocións pedía que se acondicionase o salón de plenos cun micrófono. Naquel momento o Partido Popular votou a favor, posto que lle parece algo necesario. A día de hoxe, como o salón de plenos segue nas mesmas condicións, rogamos que se dé cumprimento ao acordado no citado pleno. Sí, perdón. Ben, veciños de Broña tamén fixeron saber que detrás do antigo hostal Beguiña do Mar, xusto ao lado da Marquesina, hai un poste roto que pode chegar a caer en calquer momento. Ante a preocupación dos veciños e a perigosidade que supón a situación para a seguridade tanto de vehículos como de peóns, rogamos que o Concello tome medidas necesarias para solucionar este problema con carácter de urxencia. Está en moi mal estado. Pero só matizar que non é titularidade do Concello ese poste, xa se fixo a xestión telefónica, que é quen ten que cambiar ese poste. En máis dunha ocasión. Simplemente, disculpe, matizar esa cuestión. Por outro lado, tamén fomos coñecedores dun fatídico accidente no cruceiro de Ró, afundíndose unha acera no momento que pasaba unha persoa, a que esperamos unha pronta recuperación, xa que tivo unha rotura de perna.
De cara a evitar posibles circunstancias de similares nesa zona, rogámoslle ao Concello que faga unha revisión do estado desas aceras e se comprobe que non existan máis zonas de risco. Sin máis. Hasta aí. Moi ben. Hai un pouco máis. Sí. É un pouco que quixera facer ao señor alcalde, particularmente, sobre varias cuestións das que falou neste pleno. Por exemplo, sobre o campo de fútbol, dicindo que nós non queríamos cambiar a Mercedes, todas esas cousas que dixo. En fin, nós que facíamos era o mantemento cando lle tocaba. E, según sabemos, por xente vinculada o campo do Conchilo, en 5 anos non se lle fixo ningún mantemento. Outro apuntamento tamén é que o que falaba das gradas, sí, é certo, que se executaron nada máis entrar vostedes no goberno porque xa viñan aprobadas de antes. Por iso digo que o rogo ven nese sentido de que sexa máis riguroso, que non falta a verdade, e que non diga medias verdades, como por exemplo, dicindo que hai nos orzamentos 400.000 euros de débeda coa Diputación dun plan que se chamaba o PAI, que facía a Diputación para ofrecer aos concellos préstamos, é que non se olvide de contar toda a verdade do asunto. Ese plan, esos plans, eran efectivamente un préstamo, un período de carencia de 2 anos a devolver en 10 anos e sin xuros. Eso era o PAI, non unha débeda financiera a que nos referíamos os entidades bancarias. Por eso, lle rogamos que sea un poquinho máis riguroso e que cando faga unha fundación a faga inteira, non a medias. Nada máis e moitas gracias. Señora Molinos, con todo o respeto tamén te digo, se vostede vai utilizar o turno de rogos final para volver a temas que xa foron discutidos e que vostedes tuveron dereito a réplica en este pleno, con todos os respetos, a mí parece que non é un proceder adecuado, porque entón eu agora tamén empezaría de novo, e vostede igual quere facer outro rogo despois oral. Vamos a ver, eu entendo que ao mellor vostede non quedou contenta co turno de réplica nesa pregunta, ou vostedes non quedaron satisfeitos. Bueno, pois lo siento mucho, porque vostedes fan a pregunta, nos contestamos, vostedes teñen dereito a réplica, cousa que vostedes non permitían cando gobernaban, e nós, evidentemente, pechamos. Por tanto, a mí non me parece, ahora, volver, non parece razonable, nin o procedimento que ten que ser volver a abrir puntos que pechamos fai 5 minutos. Con isto... No, sí, que sea vostede máis riguroso. Disculpe, non ten vostede a palabra. Non ten vostede a palabra. Disculpe, no, podo responder, a ese podo responder a responder. Bueno, disculpe, que por o momento, si un segundo, quen conduce este pleno son eu. Quere vostede indicar alguna cuestión que teña que ver non con un punto anterior? Cerre e despois digo. Pois fora do pleno, xa. Bueno, pois acaba o pleno entón, simplemente desearles a todos, xa que estamos o 25 de abril, para acabar de boas vibracións, un feliz San Marcos e un feliz día da Revolución dos Cravos, que é un exemplo a seguir, bueno, pois, o que pasou hai hoxe 50 anos no país irmán Portugal. E tamén congratularnos unha última cuestión de que unha persoa que estaba desaparecida no Freixo, unha señora, apareceu, bueno, pois, en boas condicións, é o importante. Moitas gracias e hasta a próxima. Ata mañá, como deberá. Era eso que quería decir.